Moi boas tardes, casi noites a todos os que estades aquí. Comprácenos moitísimo que teñamos tanto público, comprácenos que veñades aquí, e se estades aquí, pois seguramente é porque queredes que Outes teña futuro, porque se en Outes hai unha alternativa, a alternativa é o Benega. Queremos con este acto dar a coñecer o que sería o noso programa electoral para as vindeiras eleccións, esta que do día 22, e non solamente queremos facelo público, senón queremos tamén facervos ver que é un programa totalmente aberto, un programa no que cada un de vós podedes facernos chegar ideas, e porque nós o que buscamos en todo momento é esa conexión aberta con todos en tempo real, decimos, porque un programa que está pechado é un programa morto, ten que estar vivo, e seguramente o que temos nós aquí ten algo de bo, pero as aportacións que vos nos pagades van a ser moito millores, e supoño que dentro de 4 anos, cando volvamos a estar aquí outra vez, e despois de leválas adiante no noso concello, vai a ser un éxito non noso, senón de todos vos. Cando empezamos alá no mes de decembro a decir, bueno, temos que empezar a mirar o programa, temos que buscar aquelas ideas importantes, quedámonos con un compromiso, e o compromiso foi buscar algo que fora serio, que reflectira realmente o que supón ser o do Benega. E supón ser do Benega que vai haber traballo, ese traballo que nos fai falta para diseñar o Outes de futuro, ese traballo que nos fai falta para recoller esas ideas que vos tendes e planificar o que vai a ser o futuro de Outes. Seriedade, porque nós non queremos en ningún momento eses proxectos faraónicos que sirvan para pasar a posteridade. Non, nós o que queremos é resolver eses problemas que hai día a día e diseñar esas infraestructuras, pero con uns programas serios. E tamén seriedade no que é a execución do presuposto. Temos que ser serios porque os cartos son poucos, as necesidades son moitas e non se poden facer dispendios que despois non somos capaces de recuperar. Para nós é imprescindible ter un control do gasto, é imprescindible levar a execución presupuestaria tanto nos ingresos como nos gastos ben acorde para que non teñamos eses débitos que hai agora mesmo, porque, por exemplo, ainda que digan ao contrario, o Concello de Outes está empeñado e o Concello de Outes ten unha débeda de 1.325.000 euros. Decimos tamén que nos gusta a transparencia. Por que nos gusta a transparencia? Porque como somos nós. Nós somos personas que non buscamos unha segunda opción. Vemos algo claro, queremos que todo o mundo vexa que non hai un miramento hacia determinadas empresas, hacia determinadas obras, e o que queremos é que esa transparencia se reflicte tamén en algo tan importante como é a adjudicación dos contratos. Hai unhas maneiras de ver os contratos que se está levando a cabo aquí en Outes agora que a nós non nos gustan. Mais adiante, en un momentiño, vamos a dar a razón de por qué. E logo, outro dos puntos máis importantes para nós é a participación cidadá. Lóxicamente, participar non é escoitar. Participar non é que me pasen a man por o lombo e dicir, bueno, mañá só arreglamos. Non, para nós eso non é participar. Participar é propoñer, escoitar esas propostas e, se son acaídas, buscarle o cauce para leválas adiante. Eso é participar, porque se nós facemos algo, nós sí que escoitamos, nós sí que informamos e nós sí que sabemos estimar. Ben, non sei se vedes agora aquí, nesta mostra que hai, vai nos a poñer agora Laura a segunda parte, que para min é a primeira do programa, que é o desenvolvemento local. É dicir, para poder diseñar o que sería o futuro económico dun concello, non solamente hai que poñer un papeliño, plantexar aí uns numeritos, facer o presuposto e nada máis. Non, aí non é a maneira de levar a cabo o desenvolvemento local. Pensamos nós que para facer eso, o primeiro, hai que ter en conta os agentes sociais. Hai aquí asociacións de vecinos, asociacións culturais, asociacións de empresarios, que aquí é onde máis teñen que dicir, que nos teñen que axudar a buscar ese plano de desenvolvemento local baseado nesa análise previa da situación económica que hai en Outes, e a partir de aí, definir cales son as medidas para tirar, non? É dicir, hai aquí unha serie de actividades que xa están arraigadas, hai outras novas que poden comenzar, pero eso temos que diseñar. Non quero dicir con isto que o Concello teña que dar traballo a todo o mundo, pero que ten que ser o Concello, ou polo menos o que pensamos desde o Benega,
é ese elemento dinamizador que teña esa forza, esa vontade de escoitar a todos e de buscar unhas saídas profesionales, unhas saídas empresariales para este momento de crisis, e pensamos que desde o Concello sí que se pode facer moito e vades a ver a continuación unha serie de medidas que nós temos pensado levar a cabo. O primeiro, no mundo de hoxe, para poder incorporarse ao mercado de traballo, o que tens que estar é debidamente formado. Hai moita xente, moitos rapaces nosos que chegan aos 17, 18 anos con moita penuria para acabar un bacharelato ou para acabar un graduado. Pero, sin embargo, sí que son moi hábiles en outros aspectos. Quizás, ao mellor, a enseñanza esta obligatoria e reglada non lles vai ben, pero si hai outra maneira de que se podan formar. Serían os centros de formación ocupacional. Son uns centros que nos traen eses cursos de 450 horas que habilitan con esa acreditación de carácter europeo e podes incorporar debidamente a un mercado laboral. Tamén, desde ese centro de formación, que vai ser moi importante para os nosos rapaces, para os nosos mozos, tamén queremos que haxa cursos de actualización e cursos para aquelas persoas que, ainda que non se vayan incorporar de inmediato ao mercado de traballo, sí que teñan a posibilidade de formarse. Consecuentemente con isto, o que temos que facer é dotar un lugar. Habría que ou habilitar algún dos locales que ten o Concello, ou senón construir unha nave de servicios múltiples. Unha nave de servicios múltiples onde podría estar ese centro ocupacional e ao mesmo tempo ese viveiro de empresas que pensamos promocionar. Cas novas vías de comunicación, Outes ten un futuro enorme en canto a turismo, pero claro, hai que facer algo máis que dicir que turismo é ir á Praia Broña. Nós o que queremos facer é implementar un plano de dinamización turística. Hai que señalizar debidamente os recursos turísticos, hai que potenciar o turismo activo, pero ese turismo activo de naturaleza, porque hai moita xente que non solamente ven a Outes aquí a descansar, non solamente ven aquí a disfrutar da praia, hai xente que quer facer algún tipo de actividades, marchas de senderismo, podemos facer tamén cicloturismo, actividades ecuestres, é dicir, unha multitud de actividades que se poden facer e desde o Concello se pode potenciar tamén a creación desas empresas de turismo alternativo. Pero é máis, vou vos dicir outra cousa. Actualmente, e vamos a permitir os empresarios que lle faga propaganda, actualmente a Asociación de Empresarios de Outes ten unha páxina, unha central de reservas que lle chaman Turismo de Outes, da que, a verdad, a min gustoume moito o proxecto, gustoume moito o afán que puseron eles e desde o Concello non se lle dou a suficiente oportunidade para promocionala. Pensamos que é unha maneira máis de poñer en valor o noso Concello, é unha maneira máis de implementar estas medidas que nós aquí solicitamos e é unha maneira máis de que se creen empresas en Outes e as que están que melloren a súa prestación de servicios e, lóxicamente, se ven sentados Outes, todos estamos mellorando. Decíamos tamén que moitos rapaces queren vir a Outes, queren coñecer Outes, porque, claro, a economía non é moita, non? Sobre todo cando hai determinadas edades que lle gusta o turismo, que lle gusta participar de actividades, e como vamos a facer para poder ir, porque unha casa de turismo rural é complicado, irnos a un hostal moito máis. Pero surdeu unha idea, e a idea foi transformar edificios das escolas unitarias que actualmente están en desuso, transformalas en albergues, e esa transformación faríase desde o Concello e a partir de aí ofertaríase para que eses viaxes en grupo, para que con un baixo coste puderan coñecer e disfrutar de Outes. E ao mesmo tempo, desde aí habría que programar unha serie de actividades precisamente con esas empresas novas que se poden crear a través dese viveiro de empresas ou a través desa páxina que pode desarrollar a Asociación de Empresarios. Volvo a repetir que o turismo de Outes debe de promocionarse porque o turismo é unha das raíces que vamos a ter nós para poder deseñar un Outes de futuro. Como é lóxico, nos aquí tamén non solamente temos turismo de playa e de monte, tamén temos outra maneira de facer turismo, gracias a Dios. A gastronomía aquí é moi rica e esa potenciación do turismo gastronómico con produtos da ría e da horta é outra das actividades que nós temos pensado desarrollar. E apoiar aquelas actividades pesqueiras e marisqueiras, a comercialización dos seus produtos e apoiar tamén
esas entidades dedicadas a cultivos mariños que non sexan perjudiciales para a nosa ría. Nós non queremos as gaiolas na nosa ría, pero o que si queremos é que si queremos postos de traballo e si queremos que o día da mañán podemos encontrar unha empresa, como por exemplo unha que se está facendo na Pía Lental, que é do de Orella de Mar, que vai a ser unha das empresas pioneiras en Europa e que é totalmente limpia para a nosa ría. Ben, falaba antes de turismo, falaba antes de vías de comunicación. Temos ese viaducto, esa autovía que ven de Santiago, que lógicamente nos acerca, e ao acercarnos vai nos atraer población. Claro, a donde vamos a enfocar esa población? Esa población vamos a enfocar hacia Freixo, hacia Catasueiro, hacia a zona de Broña. Claro, e que pasa co resto? É dicir, non teñen dereito tamén a que desde o Concello se promova unha boas vías de comunicación, porque os nosos empresarios non solamente miran para Santiago, os nosos empresarios miran tamén para Dumbría, miran para Carballo, miran para Coruña. Pois o que temos que facer é potenciar tamén esas vías de comunicación. Hai que ampliar e mellorar as estradas de Outes Mazaricos e Outes Negreira. E despois hai outra das actividades que nós queremos tamén facer, que é algo que levamos pensando, soñando, desde que estábamos no bipartito. Cando Elena Beiguela estaba na Consellería de Industria, tivemos a honra de que nos visitase, e desde a Consellería de Industria non coñecían os asteleiros do Freixo. Pois nós encargámonos de facer unha visita aos asteleiros do Freixo. Aos tres, nós non temos distinción de partido, nós levámonos aos tres. Vótenos ou non nos voten. Para nós son todos iguais, somos empresarios de Outes e nós estamos mirando polo futuro de Outes. Fomos aos tres e douse conta de que tiñamos uns asteleiros para reparación, uns de construcción de madeira, uns de construcción de madeira e de fibra, é dicir, quedou un pouquinho asombrada. Ao mesmo tempo, en un deses asteleiros, tuvo a ben enseñarnos aquelas maquetas que tiña feitas en madeira, aquelas barcos que tiñan aqueles prototipos, que había en aquel momento ali unha construcción dunha nave, perdón, dun barco da sétima lista, pero todo de madeira, e a señora Elena quedou prendada de como traballaba e como lle explicaba aquel home os proxectos que tivo e como foi medrando desde pequeno hasta a edad que ten agora, sempre entre barcos e sempre na carpintería de Ribeira. Pois claro, nós eso recollémolo e naquel momento tuvemos o compromiso dela de apoiar a nosa idea. Logo pasou o que pasou e non podemos seguir na xunta. Pero nós no programa volvemos a levar o mismo. É dicir, queremos crear un centro de interpretación de carpintería de Ribeira e, como non, promover a creación dunha escola taller. Dicía antes que queríamos ese viveiro de empresas. Ese viveiro de empresas é necesario, e é necesario para fomentar esas actividades que os máis novos teñen na cabeza, pero que ao mellor non están ben dirixidas ou ao mellor non están ben feitos os estudios. Lóxicamente, na actualidade, desde un concello, as axudas económicas non se poden dar. Non se poden dar porque se non hai cartos, donde non hai non podes entregar. Pero o que sí se pode facer é posibilitarlle que durante eses 2-3 primeiros anos de vida dunha empresa, que son os máis difíciles, poderos non creer, e deso penso que sei algo, os 3 primeiros anos dunha empresa son complicados. Necesitan aí esa atención para leválos casi da man a donde teñen que solicitar as subvencións, leválos a facer un estudio de mercado, facerlle a adquisición duns locais de baixa renda, que podría ser desa nave de construcción que queremos construir para a formación ocupacional e o viveiro de empresas. E aí sí que é unha maneira de axudar a esas empresas novas, esas empresas que teñen uns requisitos que lóxicamente teñen que estar regulados, e así o faríamos, o borrador xa temos feito, e a partir de aí que eles sean capaces de sacar adiante durante estes primeiros anos ao seu proxecto industrial. Tamén queríamos, como non, promocionar o comercio local, lóxicamente cunha serie de accións en contacto sempre cos empresarios, cos hosteleiros e tamén, como non, ca asociación de empresarios. A nós gustaríanos que aquí Outes tuvera unha zona comercial, unha rúa onde estuveran os comercios. Sabemos que é difícil conseguirlo, pero bueno,
A cuestión é propoñerse, presentar un proxecto e a partir de aí, se é viable, podemos quitar adiante. Tamén queremos recuperar o feirón. Pensamos que é un punto de referencia dos produtos da horta, das antigüedades da artesanía, que está totalmente olvidado e que necesita unha recuperación e darlle un pulo para que salga adiante. E tamén hai un tema polémico, como en todos os lados, o solo industrial. O solo industrial nós non estamos contentos en onde vai ubicado. Non estamos contentos, hai unha presión social, penso que suficientemente manifestada, que tampouco recolle esa afectación que desde o Concello se lle dou. Hai unha manifestación expresa en contra, teñen un recurso presentado e pensamos nós que non é o sitio idóneo para levar a cabo. Pero, sin embargo, sí consideramos que é necesario desenvolver sobre industrial. Hai aquí empresas que se están marchando e non son esas grandes empresas que necesitan 100.000 metros cuadrados. Non, son empresas que necesitan 1.000 metros cuadrados, 2.000 metros cuadrados, pero que son empresarios do noso Concello que necesitan ese chan para poder desarrollarse e para poder ter un sitio onde ubicar a súa empresa e para onde radicar tamén esa empresa e ese futuro que necesita outros creando trabalho. Pensamos que iso é unha cuestión, un obxecto de estudio que temos que levar a cabo novamente entre todos. É algo complicado movelo de onde está agora, pero eu penso que sí o podemos conseguir e teremos que buscar a maneira de chegar a ese acordo e os empresarios de outros necesitan xa e hai que notarlo. É moi importante que veñan empresas grandes, lóxicamente, pero vou dicir unha cousa e xa remato para darlle paso aos compañeros. Vou a dicir algo. A empresa que nos dixeron que iban vir necesitaba 100.000 metros cuadrados. Actualmente no polígono hai 116.000 metros cuadrados urbanizables. Se necesitan 100.000 metros cuadrados, que van facer o resto das empresas de outros? Marchar outra vez? Vanse para Noia, vanse para Muros? A donde van? Eu penso que nós necesitamos desa gran empresa que veñan, pero que tamén necesitamos que os nosos empresarios se sintan satisfeitos e que teñan un sitio onde poder ubicar as súas empresas. Bueno, a miña primeira parte da intervención se rematou e agora deixo a compañera, como vale a pena, que volva a falar de servicios sociais, de sanidade e da infraestructura e obras públicas e do desenvolvemento parroquial. Boas tardes. Boas tardes a todos e todas. Vou a facer unha sinxela explicación destes dous puntos do programa porque logo creo que o importante é que haixa un debate, porque aí empeza a participación ciudadana.